Que balance fai deste primeiro ano como alcalde? Bueno, pois o balance é positivo. Foi un ano, a verdade, que pasou moi rápido, moi intenso. O único que teño que ter é palabras de agradecimiento para moita xente, non? Empezando por todos os concelleiros e concelleiras, o equipo de asesores, por suposto os funcionarios municipales dos distintos servicios que están traballando con profesionalidade, con ilusión. É un agradecimiento moi especial a todos os veciños e veciñas que pola rúa me transmiten pois ese cariño, esa cercanía que é moi de agradecer e que só por eso pois compensa haberme metido neste fregado. Foi máis complexo do agardado, alcalde? No, vamos a ver, é verdad que houve situacións complicadas, como todos sabemos, pero, bueno, xa levan uns anos na Corporación Municipal e sabías de dificultades e, por tanto, bueno, estábamos preparados para asumir o que nos viñera, non? Que lle fixo especial ilusión e que foi o que o desesperou ao longo deste ano? Pois ilusión cada vez que éramos capaces de sacar adiante unha obra, unha iniciativa, un proxecto, ou que chegábamos a acordos con estas administracións para avanzar, que o peor, pois, bueno, as dificultades, sobre todo de saúde, como saben ben, que tuvemos na corporación, especialmente no grupo municipal. Asumiu un equipo ferido polo falecemento de Paula, neste ano perderon a outro compañeiro, e para rematar hai unha concelleira que se deu de baixa do grupo socialista. Como se xestiona todo isto? Bueno, pois con moita responsabilidade, con moito traballo, con moito esforzo, procurando, pois, dedicar máis horas se cabe ao traballo diario e á xestión. Afortunadamente, pois, o equipo que teño están absolutamente volcados, é xente moi capaz, moi preparada, todos os concelleiros e concelleiras, e, por tanto, bueno, e a prova é que, bueno, están salindo os proxectos adiante, a cidade está funcionando, as iniciativas avanzan, e, por tanto, está claro que os resultados son positivos e é gracias exclusivamente á dedicación e ao traballo de moita xente que colabora. Como de incómodo resulta para vostede a situación que se vive con María Reigosa? Porque con votacións diferentes, ás veces un pouco imprevisible. Bueno, eu xa comentei a este respecto que chegar a un goberno municipal pasado o ecuador do mandato e ao mellor sin experiencia nese tipo de administracións a veces é complicado o axuste, non? Pero, bueno, con normalidade, estamos, en fin, con tranquilidade, con normalidade. María convocas a todas as reunións de traballo que temos, a todos os grupos, etc. Por tanto, con normalidade e con tranquilidade, non? Pero supoño que é un pouco incómodo iso, non saberse no pleno vai haber un sentido de voto. Bueno, houve efectivamente algunha situación puntual. Bueno, eu creo que máis ben froito dese un pouco, creo que descoñecemento do funcionamento da administración, como funcionan aquí un pouco as cousas, a propia, os reglamentos internos de funcionamento, a iso me refiero, non? Pero, bueno, sí que é verdad que cando alguén sobre un tema ten conocimientos, ten ganas de aportar e participar, é difícil non tratar de expoñelo, pero, bueno, no pleno, por exemplo, hai uns regulamentos e ten que falar en cada momento o voceiro que este designado para cada tema. Bueno, sin meu, reduciría a unha anécdota a pouco máis. Non sei se en algún momento se valorou expulsala do grupo a vista de que rompeu a disciplina de voto en algunhas ocasións. Non se falou neses términos en absoluto. Antes falábamos de que estaba sendo un ano difícil. Como viviu vostede o caso Tomé? Porque vostede, ademais, é deputado provincial. Bueno, o caso Tomé foi algo que é evidente que nos afectou a todos, especialmente ao grupo socialista. Eu creo que o partido foi capaz de reaccionar de forma inmediata e de facer, sobre todo, máis importante, un recambio rápido e con moito sentido na Diputación Provincial para que non se resentira esa administración e seguir funcionando tranquilamente. E logo, sempre dicimos o mismo, creer na xusticia, presunción de inocencia e, por supuestísimo, sempre apoio e solidariedade cas víctimas, cas mulleres que sufren calquer tipo de acoso ou de violencia. Sobre todo por parte da oposición, reprochaselles que non foran o suficientemente cortando ou demais. Como ve vostede, Miguel? Bueno, o señor Tomé, aos 2 días de
haber esa notificación nos órganos internos do partido, deixou de ser presidente da Diputación. Ese é un feito indiscutible. Bueno, a decisión de continuar como alcalde da ciudad que preside, pois é unha decisión personal, onde aí, pois evidentemente o partido nada pode dicir. Tamén non está no Partido Socialista, non está na Diputación, non está de presidente, e está alcalde da súa cidade. Creo que o caso tamén podería afectarlle ao PSOE tanto a nivel local como provincial? Ou mesmo galego? Eu non creo que haxe ningún tipo de relación. Eu non creo que haxe ningún tipo de relación directa, ni moito menos. Creo que, bueno, as cousas foron como foron, nos desagrada todo ese tipo de situacións, evidentemente, pero eu creo que os veciños da cidade e da provincia van a valorar pois a xestión, o traballo, as ganas que se poñen, os resultados tamén, o proxecto, os programas, máis alá deses temas que, bueno, son de outra índole e non ten nada que ver pois dos servicios, da calidade de vida, en fin, das melloras das vilas e das cidades, da motorización da provincia, do desarrollo da provincia, son cousas totalmente diferentes, por tanto, non creo que haya unha relación causa-efecto. Miguel, vostede dirixe tamén o Partido Socialista a nivel local. Que saúde vive o PSOE local despois de todas as vicisitudes? Morte de Paula, discrepancias no goberno, unha serie de... Bueno, pois con naturalidade, con normalidade, cubrironse todos os órganos de dirección internos, están facendo esas reunións periódicas programadas, está todo o mundo na executiva que eu presido pois traballando e colaborando, estamos, bueno, cada un con súas áreas de responsabilidades, pero onte mesmo tuvemos unha executiva e estamos programando pois unha serie de actividades, de reunións, de análisis, con absoluta normalidade. Está engraxado de cara ás próximas eleccións? Perdón? Está engraxado o partido? Sin duda, sin duda, sin duda. Eu vexo xente moi ilusionada, con moitas ganas, porque eu, como digo, o proxecto do partido, o modelo de cidade que temos, as iniciativas que defendemos, son permanentes, son firmes, e, por tanto, nada teñen que ver con cuestións coyunturales que poden surgir en calquer momento. Queda un ano para as próximas municipais. Miguel Fernández quere ser o candidato en Lugo? Xa o dixen eu que sería alcalde mentras os veciños e veciñas e o meu partido quixese. Eu estou ilusionado, con ganas, con forza, con ánimo. Hai moitos proxectos en marcha, outros que temos en mente que se materializarán a corto prazo, por tanto, con moitísimas ganas, máis non, porque xa tiña moitas, pero, bueno, moi ilusionado e con moitas ganas. É dicir, que Miguel quere ser candidato? Sí, sin duda, ratifico que sí. Miguel, de cara a esas eleccións, crees que a hora de confeccionar a lista pode mudar moito respecto á actual? Pois cando cheguemos a ese río, cruzaremos esa ponte. Como cree que sexa a impronta da súa alcaldía? Que impronta quere deixar na cidade? Bueno, pois eu quería deixar a nivel personal unha persona que ama profundamente esta cidade e contribuir a dúas cousas. A unha, mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas, moitas veces a través de pequenas intervencións que os fan máis felices, é dicir, pois, ese banco, esa papelera, ese paso de cebra, esas luces, esas cousas. Compatibilizar con esas grandes obras de transformación e de modernización, é dicir, por exemplo, pois as actuacións que temos nas arterias de entrada e salida da cidade, Infante Elena, Avenida de Madrid, Saura de Alfonso Suárez, van nesa línea, de ganar en seguridade, en comodidade, en fluidez de tráfico, en imaxe, trasladar unha imaxe do que é esta cidade, unha cidade moderna, en desarrollo, atractiva, etc. E unha cousa que ao mellor pode sorprender un pouco, pero eu teño a teima e insistiré hasta a saciedade de que os lucenses, dunha vez por todas, subamos a nosa autoestima de recoñecer o maravillosa cidade que temos, non? Se consigo, ao final de todo isto, que os lucenses nos sintamos, eu creo que vamos nun camiño, orgullosos da gran cidade que temos
para mí eso xa sería a recompensa máxima, non? Porque a veces nos costa, creo que está cambiando, sinceramente, non? Porque objetivamente a cidade está bonita e está cómoda e saben os moitos visitantes que veñen, cando lles preguntan en turismo que valoran a cidade limpia, cuidada, as zonas verdes, tal. Bueno, pois eso temos que interiorizarlo. Cando era concelleiro de deportes me alegraba moito cando un equipo dos nosos acadaba un bon resultado deportivo e tal, pero me alegraba tanto ou máis por ese sentimento de esa autoestima que non sei por qué, que non psicológicamente eu non encontro explicación. Creo que está cambiando e se ao remate do meu mandato, cando sexa, pois conseguimos eso, el orgullo de cidade, desta maravillosa cidade que temos, bueno, voume por encantado. Miguel, xa para rematar, que valoración fai da oposición? Esperábase unha oposición tan intensa? Pois, que intensa non é a palabra, exactamente. Eu só lle podo dicir unha cousa, e me gusta ser respetuoso con todo o mundo e non utilizar, pero hai un feito do que estou profundamente convencido, que actitudes e reaccións que se viven neste mandato eu nunca o vivín en mandatos anteriores. E desde logo, nin con Jaime Castiñeira, nin con Ramón Carballo ocurría. E lle podo ler. Neste último ano seguiu tendo tempo para pisar a rúa como lle gusta a vostede, para pulsar o que se vive na rúa, e incluso para ir a xogar o tute? Sí, eu xa sei que a gestión é moi importante, teño que recibir aquí a moitísima xente, moitas empresas, moitos, en fin, pero procuro, eu digo así un pouco de forma secarrona, tal, teño unha axenda paralela, non? Entón, ademais da axenda que me levan as compañeiras desde a alcaldía, que é moi intensa, teño a miña axenda paralela para estar na rúa, estar ca xente, non só cos amigos que tamén, sino estar ca xente, ir a tomar un viño, falar cos veciños, tal. Incluso, bueno, reservo sempre un espacio para eso, incluso, bueno, recientemente lle dixe, eu madrugo moito, son o primeiro en chegar ao Concello. E claro, me metían as primeiras reunións a primeira hora da mañá. Entón, dice, bueno, me vais a retrasar unha horita pola mañá, porque pretendo, bueno, farei imposible para seguir mantendo, ir a desayunar todos os días a un bar de un barrio diferente da cidade, para ter a oportunidade de pulsar o ambiente como está, por la limpieza, en fin, e tamén que os veciños e veciños que me ven e que se cruzan comigo, son moitos os que me interpelan moitas veces, pois dar esa posibilidade, precisamente esa cercanía, e dicir, oye, pois está fundida esta farola, a calle está moi mal, esas cosas. Entonces, está conseguindo iso? Mandeilles recientemente, como tiña dificultades, mandeilles retrasar a agenda oficial unha hora para poder ir a primeira hora da mañá, pois até media da mañá me vou un día ao Castiñeiro, outro día ás Gándaras, outro día ao Fingoi, para tomar un café, falar ca xente e, bueno, pulsar un pouco o ambiente. Perfecto. Moitas grazas. A ti, placer.